Por último, ofrecemos a versión do Grupo de Goberno, INTA, en relación ao plan de axuste aprobado onte en pleno extraordinario. O que teño que dicir é que, había unha situación difícil e complicada que aquí estamos pa diante os outros tres grupos, o cual hai que agradecer que chegara esa casi unanimidade, porque dos 13 concelleiros 10 estamos a favor de facer este tipo de operación que permite o Goberno Central e o Goberno. Afortunadamente, eu xa teño dito varias veces, o Concello de Chantada ten unha capacidade digamos que boa, e eu digo boa porque única e exclusivamente cos seus medios propios sería capaz de manter os servicios básicos, pagarlle ao personal e amortizar a débeda que tiña. Se a iso lle sumamos transferencias de capital do Goberno Central, que esperemos que non se castren máis do que se gastaron nos últimos anos, e que as transferencias da Xunta para cumprir coas transferencias que teñen as comunidades autónomas e non endosarlle aos ayuntamentos moitas veces subvencións trampa. Eu chamolle subvencións trampa aquelas que zolle, de cada 100 euros douche 70 se time pos 30. Dicen, non, mire que a transferencia esta de vostede é de 100, entonces ten que poñer os 100 para cumplir cos seus servicios. Entonces, desta maneira, o Concello de Chantada vai salir, insisto, con certos recortes e con certas cosas certas medidas que hai que tomar, pero non está nin en bancarrota, nin moito menos, como se dicía por parte de alguna persona onte no pleno, afortunadamente. Afortunadamente, esta corporación non ten que tocarlle ao personal que hai, tanto funcionario como laboral do Concello de Chantada, e se poden seguir mantendo eses postos de traballo. Outra cousa é que ao mellor que sí que a lei o permite tamén, e que haxa que facer certa mobilidade de algún personal e destinalo, o que dicía antes, media jornada a unha cousa e media jornada a outra. Eso sí que ao mellor temos que facer unha pequena reestruturación, pero sin máis, non?